Bo día, benvidos e benvidas a este salón de plenos, tanto os asistentes na sala como aqueles e aquelas que nos seguides a través da nosa canle de YouTube. O motivo desta sesión extraordinaria é a modificación de crédito e asuntos relativos á regulación e delegación dos prezos públicos. Comezamos xa na parte resolutiva co primeiro punto, que é o expediente 1804/2024, modificación de créditos, que o vai a defender a compañeira e concelleira de Economía, Patricia Hijo. Hola, bos días a todos. Comenzo informando que a modificación de créditos por importe de 529.000 euros que traemos ao Pleno finánciase co remanente de tesourería resultante da liquidación do ano pasado. Esta contía destínase á partida de adquisición de terreo dotacional. Hai que darlle cumprimento a un proxecto de expropiación aprobado definitivamente. Con esta adquisición de terreos pode considerarse como un investimento financieramente sostible porque ten un impacto positivo a longo prazo na economía local, xa que se destinan para futuros desenvolvementos urbanos. Despois desta modificación, o remanente líquido de tesourería para gastos xerais é de casi 3 millóns de euros, o que sigue sendo un dato moi positivo. Unha práctica comunmente recomendada é manter un remanente de tesourería que represente entre o 5 e o 20% do orzamento anual do Concello. No caso do orzamento de Burela, que é de 8.350.000 euros, falamos que temos un remanente do 35%, bastante superior do recomendado. Ademais, este expediente que traemos hoxe a pleno de modificación de crédito conta co informe de intervención favorable. Resumindo, quero aclarar que con esta modificación de crédito do superávit que temos no Concello de Burela, continuaremos con xestións como son os trámites para a nova residencia de usuarios con discapacidade intelectual. Nada máis. Gracias. Sí, moitas gracias. Bueno, dúas cuestións. No mandato anterior, cando se iniciou o proceso de expropiación dos terreos que están pola parte de arriba do que son os institutos e máis a escola infantil, o Colexio Vista Alegre, etc. Dende a nosa formación política, dende o Grupo Municipal Popular, anunciamos que eses 750.000 euros que se poñían como base para establecer o xustiprecio dos terreos e a cometer o expediente eran claramente insuficientes. De feito, literalmente dixéramos que non iban ter nin para pipas. Naquel momento, este voceiro que lles fala xa anunciaba unha cuantía estimatoria de en torno a 1,3 millóns de euros, ou pode que un pouquiño máis. Ao final foron 1.279.000 euros, o que parece ser que co que se vai rematar o expediente. O que quere dicir todo isto? Que unha vez máis o Grupo Municipal Popular acertou nas súas previsións. E polo de agora seguimos sen equivocarnos. A segunda cuestión que queremos mencionar en relación con este expediente é relacionada coa idoneidade ou non de empregar o remanente municipal deste xeito. Estamos a falar de, como ben acaban de dicir, de máis de 529.000 euros, algo que deixa en franca situación de desventaxa ás arcas municipais. Pero máis alá disto, se esta contía asumamos aos máis de 370.000 euros de crédito empregado alá polo mes de marzo do ano en curso para pagar facturas do ano 2023, que quedaban pendentes, estamos a falar dun momento dunha contía por fora do crédito orzamentario de alrededor dos 900.000 euros no que vai de ano. Isto supón aproximadamente o 11% do orzamento actual, unha contía francamente importante. Se ben o informe de intervención non se opón a este suplemento de crédito, sí que fai unha gran advertencia para aqueles que queran ser rigorosos na xestión, que di textualmente: non obstante, este suplemento de crédito, ao financiarse con cargo ao remanente líquido de tesouraría para gastos xerais axustado, afectará a estabilidade orzamentaria. E seguen: a afectación sobre a regra de gasto virá, en todo caso, polo grau de execución orzamentaria. E isto é o que temos que dicir polo de agora. Moitas gracias. Ben,
Moi bo día, grazas aos asistentes, os que nos siguen pola rede. Entrando xa a este punto, bueno, é preciso realizar este gasto para a dotación de terreos. A ferramenta máis adecuada, máis eficiente que vemos para o funcionamento do Concello é esta, que bueno, ao final tamén é un trámite administrativo e pola nosa parte, evidentemente, estamos a favor, nada máis. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Fantástico día tamén ao resto de concelleiros e concelleiras aquí presentes, público na sala e que nos poida estar vendo a través dos medios telemáticos. Ben, fixo unha exposición a señora Hijo, pois, que está ben, unha exposición protocolaria. Eu, se mo permiten, vou facer unha un pouquiño máis coloquial para, bueno, pois para alguén que non esteña submerxido neste mundo, neste ámbito e nestes linguaxes, pois para que poida entender un pouquiño mellor que sucede hoxe aquí con este punto, non? O resume é sencillo. No mes de agosto de 2022 aprobouse neste pleno pois a compra de suelo dotacional, como ben dixo o señor Rouco, na zona dos colexios de Vista Alegre, dos institutos, na parte de arriba. Repito a data, agosto de 2022. En agosto de 2024, 2 anos despois, pois danse conta de que o crédito non é suficiente e hai que pois poñer os cartos que son necesarios para acabar de cumplir con ese trámite. Creo que é unha explicación un pouquiño máis coloquial do que se está facendo xa aquí. Nós, desde o noso punto de vista, pois claro, entendemos que, como outras veces, é unha decisión de xestión do goberno. Claro, o trámite xa está iniciado con un crédito existente anteriormente e para completar o trámite pois hai que seguir facendo modificacións de crédito hasta completar a cuantía total, do que costa eses terreos e ese proxecto. Pois nada, pola miña parte non temos moito máis que engadir, non estaremos en contra deste punto. Moitas grazas. Gracias, señora Hijo. Vale, nada, volver a recalcar que seguimos tendo un remanente líquido moi positivo de casi 3 millóns de euros que non afecta nin sería unha desventaxa para as arcas. Consideramos que a forma máis eficiente, como ben decía o compañeiro Mario Pillado, para facelo e o obxectivo é pagar os terreos dos veciños. Nada máis, gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Eso de que temos máis de 3 millóns de euros de remanente, xa o veremos máis adiante. Bueno, xa o veremos máis adiante. Non poñemos en cuestión a necesidade de adquirir terreos por parte do Concello, algo que sempre apoiaremos. O que poñemos en cuestión é a fórmula para facelo, a súa idoneidade. Especialmente cando, aínda que por cuestións técnicas, non se lle pode aplicar as regras fiscais a este suplemento de crédito, a pesares de estar vixentes no actual ano 2024, si nos gustaría que o goberno local fora máis prudente a hora de facer determinados momentos dinerarios, xa que, como advirte o informe de intervención, isto vai afectar a estabilidade orzamentaria, e iso é algo que di claramente o informe, a pesares de que non se opón a ese suplemento. Non establece a forma ou a cantidade en que vai afectar a esa estabilidade orzamentaria, porque todo depende do grado de execución do orzamento. Polo tanto, nós, para ser prudentes, o que non vamos a facer é opoñernos a esta adquisición de terreos, que sí, para seguir sendo coherentes co que dicimos, pero o que non podemos apoiar é esta inquedanza que xenera o informe de intervención. Moitas gracias. Señor Pillado. Simplemente por matizar cousas que se escoitaron, acabamos de descubrir que ter 3 millóns de euros no banco é unha franca desvantaxa. Non sei para as familias se iso é ter 3 millóns de euros é unha franca desvantaxa, pero é algo que acabamos de descubrir neste pleno. E logo, sobre aquilo de explicar de forma máis coloquial, eu creo que por sorte a veciñanza de Burela ten o coñecemento suficiente para entender o que se lle fala, e non creo que haxa que subestimar desa maneira a nosa veciñanza, e pola parte nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Pois pouco máis teño que engadir a este punto. Bueno,
mm, a frase que acaba de comentar o señor Pillado, que hai 3 millóns no banco, eu non sei se é de todo certo ou quería facer unha metáfora con este punto do remanente. E como dixen ao principio, en agosto de 2022 fíxose, aprobouse en pleno a adquisición deses terreos. En agosto de 2024 aínda estamos facendo modificacións de crédito para rematar o expediente. Claro, quizás habría que preguntarse por que esta demora, se é unha demora, intencionada ou é unha demora porque, bueno, pois porque se van dando pasos que non corresponden e pois iso vaise prolongando no tempo para completar o proxecto. Insisto, pola miña parte, entendemos que é unha decisión de xestión que lle corresponde ao goberno neste caso, que se fai unha modificación de crédito, que isto quere dicir que se vai coller cartos dun sitio para poñelos noutro, e pola miña parte, pois o dito, non nos vamos a opoñer ao mesmo. Moitas grazas. Gracias. Bueno, simplemente dicir que eso de que nos damos conta de que o crédito non é suficiente 2 anos despois, de verdade. Temos claro a cuantía de cada expediente, dos 2 que temos de expropiación, pero é evidente que si a incorporación de remanente que se fixo a principios de ano foi de 750.000, era porque eso era o que podíamos subir. A incorporación de remanente pódese facer antes, según comeza o ano, tes a liquidación, só se pode facer unha vez, depende das partidas, non podes subir todo o que che gustaría. Ojalá daquela xa puidéramos subir a cantidade que necesitábamos, pero non. De feito, a fórmula económica que traemos hoxe é o suplemento de crédito xustamente porque, pois por ese motivo, porque non puidemos incorporalo totalmente. Non se decir así tan alegremente que 2 anos despois nos damos conta de que o crédito non é suficiente, incluso decir que a demora é intencionada, di bastante máis de quen o di, de quen está aquí. E sen máis procedemos á votación. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6 abstencións. Ben, pasamos para o seguinte punto, que é o expediente 1521/2024, modificación da ordenanza de prezos públicos, en este caso defende o compañeiro Ramiro Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois como ben saben, desta mancomunidade impulsaronse unhas audioguías que temos sobre Murala, xunto con Xove, máis todas que había impulsadas xa por toda a Mariña. E, bueno, necesitábamos facer unha ordenanza que regulara o precio público dese servicio de aluguer de audioguías. Atopámonos que a ordenanza que é do ano 2009, que é a que fixa aquí os precios públicos no Concello de Urala, pois non contemplaba o tema do alugueiro deste material. Por iso traemos hoxe aquí, pois eso, facer esa modificación da ordenanza para poder que contemple o alugueiro tanto de material cultural como turístico como de actividades lúdicas, e tamén facer a delegación na Xunta de Goberno local dos precios públicos que aquí se poidan marcar para que non condicione nin a este goberno nin a futuros gobernos nese tema de fixar precios públicos. Aclarar que nesta ordenanza non se fixa ningún tipo de precio público, se é un expediente distinto que terá que traballar nel tanto tesoría como intervención, facendo un informe económico correspondente para marcar o precio público, que terá que ir en consonancia coas resto de ordenanzas que hai neste caso das audioguías, en consonancia co resto das audioguías que hai polo resto da Mariña, para non facer discriminacións duns sitios para outros, e en principio nada máis, simplemente esa modificación para facilitar o traballo, neste caso, deste goberno. Gracias, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Na comisión informativa xa manifestamos as nosas dúbidas por esta nova ordenanza en relación á súa falta de claridade. Atopamos unha falta de concreción en diversas cuestións que se incluyen nesta ordenanza. Por exemplo, agora mesmo, no apartado do preámbulo, no que fala de a proporcionalidade desta ordenanza, verá condicionada polo precio
que o usuario do servicio pague en relación ao beneficio e a utilidade que reciba a consecuencia do uso do mesmo. Na ordenanza non se figura que no establece, nin como se establece. Sí que se nos aclarou que esta ordenanza non iba a fixar prezos, o que se van a fixar os prezos a través de ordenanzas fiscais a posteriori, pero xéranos certas dúbidas a ambigüedade desta ordenanza, no sentido de que se vai a regular a adquisición mediante venta ou arrendamento de libros, publicacións e material promocional. Repito, vais a regular mediante a venta ou arrendamento de libros, publicacións e material promocional, incluído o de carácter turístico, non concreta exactamente que vai a ser, porque neste ámbito, neste abanico, figuran moitísimos apartados. E non se concretou nada. Falouse das audioguías en principio, pero isto non quere dicir que non se vayan a regular outro tipo de precios públicos con esta ordenanza e se amplíe esta cuestión. E polo de agora é o que temos que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, é preciso realizar este trámite para poder fechar un prezo público aos auriculares para as audioguías ficcionadas. Evidentemente é un trámite que hai que facer, hai que darlle forma, é un pouco ao que se trae neste punto, pero me gustaría aproveitar para animar a todo o mundo a facer o percorrido da audioguía, que é moi interesante, mostra unha parte moi importante da nosa historia, da nosa identidade, así como tamén, por exemplo, facer o percorrido en Burela, facelo tamén en cociños veciños, como a Xobo, como a Lorenzá, porque é un dos obxectivos da mancomunidade crear un referente turístico sostible. De momento, nada máis pola nosa parte. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa. Sí, ben, neste punto, pois, según se nos explicou na comisión informativa, ven a modificar dous artigos da ordenanza municipal existente, que sería... A ver, un segundiño, por favor. Según, se non anotei mal, sería a modificación do artigo 1, que incluiría, sería para modificar, para que incluíse as palabras venda e arrendamento, que non figuraba anteriormente, e o artigo número 4 para a modificación, que sería para que os prezos sexan aprobados por pleno e non pola Xunta de Goberno local. Ben, despois de ler a ordenanza, pois, bueno, detectamos que igual tamén sería interesante facer algunha que outra modificación máis, pero estamos a favor de que se modifiquen estes dos puntos. Entendemos, pois, bueno, que ese arrendamento que é o que se menciona que facilitará que se poidan facer determinadas actividades e, sobre todo, estamos de acordo en que se pase a que sexa que se aprobe polo pleno e non pola Xunta de Goberno local estes prezos, non? O que sí que me cabe a curiosidade é porque figuraba desta forma, porque figuraba que era a Xunta de Goberno local e non o pleno, pois establecía estas cuantías. Pola nosa parte, estamos a favor deste punto. Moitas grazas. Señor Fernández. Sí, moitas gracias. Nada, simplemente recordar que as audioguías son gratuitas se se descargan do móvil. O que se alugaría serían os cascos que nos vai facilitar neste caso a mancomunidade para o seu alugueiro. Bueno, podemos rizar o rizo que queramos, estamos falando das audioguías, a modificación esta é única exclusivamente para a audioguía, evidentemente queda aberto para que este goberno que enseña poida facelo, igual mañá nos ofrecen ir en, non sei, en pasos de carruajes e por aí, non sei, igual nos traen os cabalos e nos pasean polo pueblo. Quer dizer, habrá que regularlo tamén de alguma maneira. Pero xa digo, neste caso, única e exclusivamente se trata de regular o alquiler das audioguías que coa ordenanza que temos ahora mismo non sería posible. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Insistimos na falta de concreción da ordenanza. Hai un gran abanico de posibilidades para establecer precios públicos tal e como se lee literalmente do que regula esta ordenanza, e iso xeranos certa inquedanza á hora de tramitar esta ordenanza. Moitas gracias. Señor Pillado. Non, simplemente decir que
das a entender que queremos cobrar por outras cousas, que ao final parece que estamos nunha película que calquera cousa que digamos ou fagamos vai ser utilizada na nosa conta, non? Dá a impresión a veces cando escoitamos o que se di, pero nada, que é o que acaba de explicar o señor Fernando Rey, que para, pues, de alguma forma implementar o alugueiro deses auriculares, é certo que se pode descargar o audio para disfrutalo cada un no seu móvil, nos seus auriculares, pero tamén é certo que vamos ter a disposición eses dispositivos para poder disfrutalo, simplemente intentar regular iso, nada máis. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, neste segunda quenda de palabra, recalcar eso, que estamos a favor destas modificacións. O que sí que me liou un pouquiño foi agora esta segunda intervención do señor Fernández, porque dixo que esta modificación era únicamente para as audioguías, pero que quedaba aberto para outras cousas. Entón, que é únicamente ou queda aberto. Creo que as dúas non se poderían contemplar, ou é únicamente para as audioguías, ou entendo que queda aberto. Eu personalmente entendo que queda aberto. Por eso de que era únicamente para as audioguías desconcertoume aí un pouquiño. Pois nada, pola miña parte, insisto, estamos a favor destas modificacións. Moitas gracias. Gracias. A ver, o que entendo que ao que se refire o señor Fernández é que a motivación de traela hoxe aquí e de que se toque esta ordenanza que leva vixente desde o ano 2009 son as audioguías. Evidentemente é unha ordenanza desde o 2009 aberta a que a posteriori se poidan establecer prezos públicos, que como ben se dixo tanto na comisión informativa como hoxe aquí, é un expediente a parte no que se valora cunha serie de documentos canto debe costar unha actividade. Por exemplo, as escolas deportivas que temos hoxe en día no Concello de Burela e que están reguladas con un prezo público. O sea, algo que xa existe, que leva moitísimos anos funcionando e simplemente hoxe se trae aquí porque para isto en concreto, para as audioguías, pois non entraba, non? Porque non existía esa palabra arrendamento. Co cal que se fai? Ampliar o campo, porque dentro dun ano, de 2, de 5, si continúa esta ordenanza e se lle ofrece ao Concello de Burela, igual que se lle ofreceu agora unhas audioguías, que, como ben dixo o compañeiro Ramiro Fernández, xa podemos, a través do móvil, disfrutar das mesmas de xeito gratuito, pois poden nos ofrecer outra alternativa que o Concello decidirá se a quere ou non e o precio que quere establecer. Procedemos a votar. Votos a favor? 8 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra. Ben. Continuamos co terceiro punto da orde do día, que é o expediente 1928/2024, delegacións e avocacións de competencias. Ben, como comentábamos no punto anterior, esta ordenanza do 2009, contemplaba que a delegación da fixación dos prezos públicos era na Xunta de Goberno local. Entón, isto que supón? Pois que cada mandato está vinculado a isto, co cal condicionaba de maneira indefinida que o prezo público fora algo que decidira a Xunta de Goberno local. Entón, aproveitando que traíamos a pleno para poder meter como ben dixemos no anterior punto, as audioguías, aproveitamos para modificar algo que consideramos que sí que ten que decidilo o pleno ao principio de cada mandato, non? Que delega e que non delega na Xunta de Goberno local, e nós neste punto propoñemos delegalo na Xunta de Goberno local, pero a través do pleno, para continuar pois un pouco co que se viña facendo dende o 2009. Esa é a exposición. Señor Rouco. Entón, o que se vai a debatir, polo que entendemos, é directamente xa a delegación na Xunta de Goberno local. Vale. Nos entendimos, polo visto mal, na comisión informativa, que o que se iba a debater era recuperar as competencias para o pleno. Eso é o que entendimos nós na comisión informativa. O mellor o entendimos mal. Logo, nós non podemos estar de acordo con esta delegación. Todo o que seña recuperar competencias para o máximo órgano de decisión deste Concello, que é o pleno da corporación, estamos a favor, estamos totalmente en contra de seguir delegando na Xunta de Goberno local. Moitas gracias. Señor Pillado.
Ben, nada que engadir a un trámite que, como ben acaba de explicar a alcaldesa, é necesario facer para correxir a situación, entón nós estamos a favor. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Non pensaba dicir nada neste punto, porque creo que xa quedáramos todos de acordo na comisión informativa, como según dixo o señor Rouco. Porque persoalmente tamén entendín que o que se iba a facer, como no punto anterior, era pasar as competencias da Xunta de Goberno local ao Pleno. Pero entendo que, polo que vostede dixo agora, que era ao revés, o sea, pasar do Pleno á Xunta de Goberno local. Pero o lunes díxome ao contrario. Non me dixo ao contrario, non. E máis, hasta lle dixen eu na comisión informativa, preguntei por este punto concreto e din a miña opinión de que fora eu quen entendera mal. Logo que o que se pretendía pasar era do Pleno para a Xunta de Goberno local e vostede corrixeume dicindo que era ao revés, que era da Xunta de Goberno local ao Pleno, como no punto anterior. Entón, pois claro, se eu tamén vou ser coherente co punto que dixen antes, se é de pasar competencias da Xunta de Goberno local ao Pleno, pareceme correcto, porque, é máis, creo que se hasta falou na comisión de que a lei así o indicaba, de que as competencias eran plenarias. Pero claro, de pasar competencias do Pleno á Xunta de Goberno local, xa non estou tan de acordo. É máis, creo que no punto anterior se fixo ao revés logo. E eu tiña entendido que neste punto era para confirmar esa modificación de pasar as competencias da Xunta de Goberno local ao Pleno. Eu pensaba votar en contra, pero pensaba votar a favor, como votei antes a favor do seu punto, pero claro, se agora é ao revés, pois non podo votar a favor deste paso. Como ben di o señor Rouco, é algo que eu tamén estou de acordo, entendo que as competencias deben ser plenarias, non da Xunta de Goberno local neste punto. Moitas grazas. Gracias. Ben, comprendo que teñen certo lío, porque o punto anterior, repito, dende o ano 2009, en esta ordenanza, delegábase a fixación de prezos públicos na Xunta de Goberno local, nunha ordenanza que leva vixente desde o 2009 no Concello de Burela, e polo que pasaron diferentes equipos de goberno, diferentes corporacións e diferentes cores políticas. Aproveitando que cambiábamos, que ampliábamos a opción de aluguer, decidimos que eso está mal, porque isto condiciona a todos os equipos de goberno da historia. Entón dixemos, está mal que se delegue na Xunta de Goberno local a través dunha ordenanza. Debe facerse no pleno, en sede plenaria. A principio do noso mandato é cando decidimos aquí, en sede plenaria, que se delegaba en Xunta de Goberno local. Por certo, somos un goberno que non delegamos funcións importantes, sabes, ao revés. Consideramos que hai que traer aquí. Pero en comisión informativa explicamos, en este punto, no punto 2, evidentemente pon que debe ser o pleno quen tome esa decisión. Pero no punto 3, e pono aquí, visto o fundamento xurídico quinto do informe de Secretaría número 2024-0081 de data 19 de agosto de 2024 e considerando que o artigo 64.4 da Lei 5/1997 do 22 de xullo de Administración Local de Galicia dispón que a delegación de atribucións do Pleno en favor da Comisión de Goberno requerirá acordo adoptado pola maioría do número legal de membros da corporación. Bueno, isto continúa, é a proposta de resolución e no primeiro punto pon delegar na Xunta de Goberno local a fixación ou modificacións dos prezos públicos. Entón, é unha proposta super escueta e moi clara, co cal é imposible que na comisión eu trasladara ao contrario. Si é posible que entenderan mal, pero que trasladar ao contrario non, porque eran 3 puntos, e de feito dixemos o terceiro vai en colación do anterior, simplemente para continuar co que se ven facendo no Concello dende o ano 2009. Por eso traemos este punto aquí. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Como poden comprobar todos os que nos teñan a seguir, aquí hai dúas cuestións claras. Tanto que me corrixo o señor Eiroa, se estou a mentir, e nós non falamos absolutamente nada sobre este tema, non nos puxamos de acordo para nada, e os dous entendimos exactamente o mesmo.
que o que se iba era a recuperar competencias para o Pleno. Entendimos exactamente o mesmo. A outra cuestión que se deriva da intervención da señora alcaldesa é que a culpa sempre a teñen os demais, como no pasado pleno, cando nós miráramos mal unhas facturas que non tiñan nin contía, nin para que iban destinadas. E despois resulta que apareceron. Ciña só o punto, porque dese punto falaremos no pleno ordinario. Se estou me ceñindo ao punto. Estou abrindo, vostede abriu a porta a esta intervención. E recorde, estou falando con corrección, con educación, ceñíndome ao punto, e non ten vostede por que interrumpirme, aínda que seña a presidenta todopoderosa do Pleno Corporativo de Burela. Voulle mencionar o artigo 94 do ROF para que o aprenda ben. Apartado 1F. Poido chamar a atención para que se ciña a cuestión do debate, por favor. Estou me ceñindo á cuestión do debate. De todas formas, debolle dicir, botaba de menos estas interrupcións. É que non me asentaba ben o corpo, se vostede non facía gala do seu todopoderío sobre esta corporación. Non me sentaba ben o corpo, con esas faltas de respeto que ten vostede. Nada. O que dixemos, tanto os dous voceos que representan os grupos da oposición, entendimos exactamente o mismo. A xente podese dar conta tamén de, a raíz de todo isto, no que se convertiron durante este mandato as comisións informativas, en núcleos de desinformación. Non é a primeira vez que denunciamos no pleno que nalgúna comisión informativa se nos mentiu descaradamente, se nos dixo unha cousa e despois foi outra totalmente distinta, o que se dicía en corporación, no pleno corporativo. Este é o proceder habitual deste goberno, a falta de transparencia, a falta de concreción, as divagacións para non poñer os puntos sobre as íes, e nós claramente imos a votar en contra desta delegación na Xunta de Goberno local. Moitas gracias. Señor Pillar. Bueno, vamos a ir como se foran unha integral por partes. Vamos a ver, vostede fala de falta de transparencia, dice diante dun micro, con total liberdade, logo vai publicar o que quere en redes sociais, pero fala de falta de transparencia, o que insinuou moitas veces que isto é unha dictadura, pero faino, como se dice ahora en prime time casi. Pero bueno, iso xa fai o chiste solo, non? E logo, claro, o di que pode ser certo, que os dous voceiros non se puxeron de acordo, entenderon o mesmo, que non fixeron os dous voceiros foi ler a proposta que se trae aquí. Porque no primeiro punto, primeiro dice delegar na Xunta de Goberno Local a fixación ou modificación dos precios públicos. Esa proposta teina desde que se convocou o pleno. E xa foi á comisión informativa, así que, como me dixo vostede algunha vez, aos plenos hai que vir informados. E parece ser que vostedes non leron a proposta do que aquí se debate, que é moi claro, é parte unha línea. Cunha línea, non son moitas palabras, é fácil de entender, así que claro, fala de no que se convertiron as comisións informativas. Entón, claro, eu antes estaba pensando, cando falou do que comentara nas comisións informativas, e digo eu, debe ser que teñen unha animadversión persoal hacia min, porque cando estou eu nas comisións informativas, vostedes falan máis ben pouco e propoñen máis ben pouco. Debe ser unha cuestión persoal miña, que igual fai algo mal, e igual os coarto na súa liberdade nas comisións informativas, enténdase a retranca. Non, nada máis por aquí. Señor Eiroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Non sei se estaba o señor Pillado na última comisión. Non estaba, non? Sí, efectivamente, estaba a señora Fernández nesta comisión. Ben, como dixen antes, eu tamén entendín que era ao revés. Será que eu non teño estudios universitarios, que non salí moito de Burela na miña vida, e será que igual non teño un nivel suficiente como para estar aquí, non? Pero eu entendín exactamente o contrario do que vostede dixo neste punto. Por eso me sorprendeu. Eu, de feito, mire, xa teño aquí todo recollido, porque neste punto apenas pensaba intervir, porque entendía que estaba de acordo, que as competencias tiñan que ser plenarias, pero claro, a miña sorpresa de que non, que efectivamente, que estou totalmente enganado, non? Para ser coherente co que votei antes, de que antes votouse de que pasaban as competencias da Xunta de Goberno Local ao Pleno, que votei a favor, mantendo esa coherencia, ahora teño que votar en contra, porque entendo que as competencias teñen que ser plenarias, e iso é a nosa opinión.
Moitas grazas. Gracias. Afortunadamente, as comisións informativas non vou sola. A parte do señor Rouco e do señor Eiroá, que creo eu que será que cada un entende o que quere entender, sempre vou acompañada por un membro do Bloque Nacionalista Galego, neste caso estuvo a señora Fernández, e por un membro do Grupo Socialista, que foi o señor Fernández, ademais do señor secretario. O cal, a ver, será que cada un entende o que quere entender. E fora deso, aínda que se entendera mal, que pode ser, é o que di o compañeiro Pillado, é que é unha liña. En este caso, é unha liña, o acordo que traemos, non é nada... Entón, non den a entender o que intentan sempre deixar aquí sobre a mesa, porque creo que, bueno, que xa pouca credibilidade teñen. Moitísimas gracias. Pasamos a votar o punto. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, 6 votos en contra, e nada máis. Moitísimas gracias, que pasen un bo día.